A última charla do ciclo de palestras que estamos organizando en a Asamblea Aberta de Ourense 15M, o gallo do segundo aniversario. Hoxe imos falar con Teresa Otero de soberanía alimentaria e feminismo. Ela é activista da Marcha Mundial, delegada europea e foi parte do Comité Internacional da Marcha, é representante de Europa, é parte da coordinadora en Vigo, da coordinadora local, é mestra na prol dese ensino público e de calidade cunha visión feminista, e nos vai falar un pouco deste tema. Antes de comezar, se me permites un momentiño, dende a Asamblea Aberta de Ourense queríamos expresar a nosa absoluta repulsa e condea ao novo asesinato machista, esta vez dunha muller nigeriana, Maureen Artulla, que faleceu hoxe pola mañá no hospital tras ser brutalmente agredida o domingo pasado en Bilbao unha vez máis por alguén que consideraba que tiña dereito a facer eso sobre ela, un home que consideraba que tiña dereito a facer eso sobre ela. E simplemente queríamos expresar a nosa profunda repulsa neste tema. E sin máis, o diso, Teresa, comeza a charla. Moitas gracias a Marisela e a Asamblea Aberta de Ourense por ternos convidado a falar sobre este tema que para a Marcha Mundial das Mulleres é moi importante, a soberanía alimentaria. É un tema que é un aspecto dentro do feminismo que levamos traballando desde hai anos e vou pasar así rápido e explicando a nosa trayectoria e que aspectos nos aporta ao feminismo e ao momento actual, porque soberanía alimentaria quere dicir que todos os povos do mundo temos dereito a unha comida sana, a unha comida ecolóxica, a unha comida que permita a supervivencia de outras especies de seres vivos, non só os seres vivos humanos, senón tamén os dereitos dos animais, como se crían estes animais, como morren, como os matamos, etc. É unha reflexión ética sobre o que é a comida, unha reflexión política sobre o que é a comida e sobre o que significa o concepto de sostenibilidade e economías verdes que o capitalismo intenta introducir como un mal menor e que as mulleres da marcha rexeitamos completamente porque ese capitalismo verde é imposible de levar a cabo, non se pode facer. Hai un lema moi bonito que levaban as nosas compañeras de Brasil que decía co capitalismo non hai eco, non é posible a ecoloxía porque é contrario a eso, é un progreso, un sistema económico que sempre tira hacia adiante e a base da usurpación dos recursos naturais de outros povos ou ben a base do traballo e da usurpación dos traballos e cuidados das mulleres. Ben, soberanía alimentaria e feminismo, o que tratamos de facer co concepto de soberanía alimentaria na marcha é explicar de forma teórica moi breve, porque senón este é un mundo bastante complicado a nivel político de onde ven o concepto de soberanía alimentaria e todas as ramas que toca. Como podedes ver aí, desde o concepto ou a acuñación do concepto ecofeminismo pola francesa Françoise Davon, o feminismo ou a morte no 1974, cando se concibe dentro do feminismo os dereitos dos animais e dos outros seres vivos non humanos e donde cando as mulleres empezan a cuestionarse tamén a defensa dos territorios, a loita antimilitarista, a conservación da auga, paralelamente a ese concepto europeo de ecofeminismo que, se queredes profundizar máis, hai un libro estupendo que se chama Ecofeminismo para outro mundo posible, de Alicia H. Puleo, que vos engancha coa filosofía da ilustración, o concepto de razón, e como a filosofía europea foi deixando de lado todo aquilo que era vinculado á natureza ao mesmo tempo que se fortificaba o capitalismo, porque non interesaban os dereitos da natureza, senón o capitalismo non se teria desenvolvido da forma que se desenvolveu. Paralelamente a esta concepción europea e de tradición filosófica, academicista, etc., vemos como na India o movimento Chipko, o movimento das mulleres Chipko, que eran unhas mulleres dunha comunidade indígena que se ataron a unhas árbores milenarias para evitar que foran taladas. Cando os homes da súa aldea así decían que se podían talar esas árbores, que era o progreso e era a riqueza para a súa aldea, elas decidiron, e tiñan moi claro que non, porque talar unha árbore implica outras cadenas dentro da supervivencia da humanidade e, por exemplo,
para elas tiñan moi claro que esas árbores eran as que lle conservaban a auga potable na súa aldea, que lle conservaban a fertilidade da terra, etc. Tamén temos que botar man do movemento obreiro e toda a trayectoria e todas as tendencias do movemento obreiro na medida en que o movemento obreiro é un movemento materialismo histórico que racha coa visión tradicional da división de clases como algo a perpetuidade, senón como algo que hai que superar e que mete o concepto de traballo no discurso político. As persoas que traballamos somos as persoas que temos os dereitos e aí as feministas, dentro dese discurso, agora mesmo non estamos nesa situación, pero iso non quere decir que sexa verdade. As mulleres nese discurso do movemento obreiro sempre quedamos relegadas porque para nós hai unha doble explotación que é o traballo fora e dentro da casa, que é o traballo doméstico e o traballo dos cuidados. E por outro lado, temos os movimentos altermundistas que nacen como un rexeitamento o que é a globalización brutal dos anos 90 e como se visibiliza outro xeito de internacionalismo, outro xeito de ver o mundo. Para a Marcha Mundial das Mulleres, o concepto de soberanía alimentaria estivo moi presente no Encontro Internacional de 2008 en Galicia. Se ben, xa no 2006 en Perú decidimos darnos estes 4 campos de acción cos cales seguimos traballando ainda hoxe en día, que son a paz e a desmilitarización, os bens comuns e a soberanía alimentaria, como é o traballo das mulleres para visibilizar ese outro traballo que non é asalariado, que non é visibilizado, que non ten convenio, por decirlo de alguna maneira, e como a violencia contra as mulleres. Bueno, para todas as persoas que estades aquí, decimos que a Marcha Mundial das Mulleres é unha rede internacional de organizacións feministas que está vixente en Galicia dende o ano 2000. Aquí teño compañeiras da coordinadora de Ourense, e bueno, que se organiza en rexións, en territorios, por exemplo, en Galicia se reorganiza de forma independiente como Coordinadora Nacional Galega e despois estamos en diferentes coordinadoras locais. Ben, como chega a coallar isto da soberanía alimentaria dentro da Marcha Mundial das Mulleres? Pois por un sistema de alianzas con outros movimentos altermundistas e internacionalistas como é Vía Campesina. Vía Campesina é un movimento que surde en América Latina da man do sindicato dos movimentos do Sinterra, o MST, en Brasil e en outras zonas de América do Cono Sur, de América do Sur, que reclama a terra para quen a traballa, algo que en España estuvo moi vixente xa na Segunda República, miña avoa sempre o decía, que era xornaleira, non? E que ocupan esos grandes latifundios que foron usurpados e expropiados de forma ilegal as comunidades indígenas, igual que ocupados, igual que Marina Leda, pois no sur de España, etc. Igual que as comunidades de montes galegas, tan pronto o franquismo botou mandelas e se ocupou de encherrolas de eucaliptos con un plan forestal español que non nada tiña que ver co sistema productivo galego. Nas parroquias onde quedou esa memoria, pois se reclamou de novo a volta aos montes comunais, ás comunidades veciñais, non? Por exemplo, na zona na que sou eu sigue vixente ainda hoxe en día. Bueno, pois estes pactos de alianzas con Vía Campesina leva a Marcha Mundial a absorber ese concepto de soberanía alimentaria por lo que ten de importante a cambio de que Vía Campesina introduza a visión de xénero en todos os seus discursos, en todas as súas campañas de formación. E a xuntanza foi para así valorada dende os grupos de traballo de mulleres da marcha estupenda, porque nos aportamos moitísimo, tanto as mulleres do rural como as mulleres urbanas, aportamos moitísimo a unha nova visión dunha outra economía posible, como vamos a ver agora, e fomos quen de chegar a grupos de mulleres dende outra perspectiva. É moi fácil, a mí unha das cousas que me chaman sempre a atención da Marcha Mundial é a capacidade que teñen de falar de cousas moi complicadas con palabras moi sinxelas. O sea, falar da globalización é un concepto moi abstracto, falar do capitalismo moi abstracto, pero na marcha os talleres van dende abaixo, se van facendo discursos de abaixo hacia arriba, con accións, como foi en Galicia a acción da elaboración da Carta das Mulleres para a Humanidade, a elaboración da Manta,
e a elaboración de documentos para o Encontro Internacional de Vigo no 2008 e antes o Encontro de Negueleni. O Encontro de Negueleni foi o primeiro encontro sobre soberanía alimentaria a nivel internacional en Mali, un país que agora sabedes que está sendo desbastado de novo por os exércitos. África está sendo desbastada desde sempre por Europa. E vamos a deixarnos de si os exércitos son dun bando ou de outro, pero quen está vendendo armamento e quen está controlando as súas riquezas naturais é Europa. E punto. Dame igual que sexan musulmáns, talibáns, me da igual. Negueleni, as mulleres desta aldea de Negueleni organizaron este encontro internacional. Dende Galicia foi unha compañera do Sindicato Labrego Galego, Isabel Villalba, e aí é onde se reafirmou e se fixo un documento moi bonito que está agora, sigue sendo actual, que podedes consultar a nosa página web, que é o documento de Negueleni, a Declaración de Negueleni, onde se dice o dereito dos povos a conservar o seu territorio, o dereito dos povos a ter os nosos propios recursos naturais, etc. E para a marcha, o importante é analizar e reducir a feminización da pobreza, os dous principios básicos da marcha, e eliminar a violencia de xénero, sempre introducindo estas dúas premisas en todas as declaracións que poidamos apoiar. Non sei se estiveste no Encontro Internacional de Vigo no 2008, onde viñeron mulleres de 42 países e onde realizamos, como accións públicas, un foro aberto sábado por la tarde sobre soberanía alimentaria no 2008. Estiveron mulleres presentes, como Lidia Senra, que é unha autoridade galega e de recoñecemento internacional sobre este tema. Lidia Senra é unha das mulleres que máis leva loitado polo agrarismo ecolóxico en Galicia, e tamén estivo presente a soberanía alimentaria, que apareceu como un concepto máis. O que vemos é que a medida que avanzamos e a medida que se complica a situación internacional e política, é un concepto que cada vez ten máis presencia. A terceira acción internacional quere dicir que a marcha cada 5 anos fai unha acción internacional, unha acción cunha repercusión tremenda onde se moviliza a todo o mundo. A acción internacional que se decidiu en Vigo no 2008 foi ir á República Democrática do Congo, á zona do Sud Kivu, para estar con estas mulleres que vedes aí na foto, que eran as que nos traían, que nos aportaban a comida todos os días, nun encontro que durou unha semana. É importantísimo para nós o concepto de soberanía alimentaria, porque todas as accións que se fixeron en África nese momento, na República do Congo, que foron moitas, que estaban totalmente dirixidas a criticar o poder da industria armamentística europea, o poder da industria armamentística no goberno español, que tiñamos unha serie de textos para falar do que significan as guerras, como as guerras danlle total impunidade á ocupación de territorios, a masacre de povos enteiros, pero sempre, en calquera intervención, saía o dereito dos povos á soberanía alimentaria. Claro, para unha cultura como a nosa, que temos garantida comer todos os días, máis de 3 veces incluso, que temos supermercados ao lado da casa, que se nos apetece unha froita non temos máis que ir ao froite de turno e collela, non nos supón tampouco un custo elevado dos nosos salarios, cada vez isto está cambiando, non? Pero estou falando no 2010. Era asombroso ver como estaban nese encontro internacional mulleres, por exemplo, pigmeas, das selvas da zona central da República Democrática do Congo, reclamando que Europa non talara as selvas tropicais, porque era o único lugar onde elas podían vivir. E o único lugar onde o povo pigmeo pode vivir porque só sabe, é un pobo nómada, como sabedes, só sabe vivir da recolección e só sabe curarse por medio de medicinas naturais que desaparecen ou desaparecer as árboles, non? Se ti modificas o entorno onde que vive un pobo, ese pobo está chamado a desaparición. Outra das aspectos tamén que se analizaba era como eses movimentos de poboación brutais que vemos moitas veces, a causa das guerras, provocan que determinados entornos ecolóxicos teñan totalmente desaparecido. Unha das cousas que aprendimos é que a produción de alimentos é causa de guerra. As mulleres nos contaban como, mentre sementaban o millo crecía
e había que regalo, e había que podarlo, e había que limpalo, non tiñan ningún tipo de ocupación na súa aldea. Tan pronto chegaba a época da recolección, viñan soldados. Elas, de feito, cuestionaban moito que foran sempre guerrillas ou que foran enemigos, porque decía que había soldados de todo tipo. Imaginadvos nun país que leva en guerra máis de 20 anos, non? É imposible, con movimentos de poboacións. O Sud Kivu é unha zona que está ao lago e esta zona de Ruanda. Hai pouco que botaron unha película de Hotel Ruanda, a guerra entre Hutus e Tutsis. Bueno, nese lago serviu de escape para as etnias perseguidas e se asentaron nas selvas de República Democrática do Congo, nese espacio. Son repudiados pola xente, porque dicen que lle truxeron a guerra a súa terra. O sea, imaginadevos un país que vive sin ningún tipo de información, o sea, que non hai información, non chega a televisión. Eso sí, móviles hai, Unha das cousas, sabedes polo tema do coltan, non? A expoliación do mineral do coltan, e unha das cousas que máis nos chamou a atención é que non había informativos, non había acceso á radio, non había emisoras de radio, pero si tiñas internet e móvil sin problema. Entón, a produción de alimentos é causa de guerra. É para que empecemos a cuestionarnos por que a soberanía alimentaria é unha cuestión política. Bueno, esta é a visita a Casica e Moenga, esta é unha foto das mulleres que levaban 10 anos reclamando que se lle recoñecera unha masacre na súa aldea. Elas falaban de Casica e Moenga, son dúas aldeas que quedan na interior, no medio da selva, e elas falaban de ocupación durante meses por parte dos exércitos, e cando a Marcha Mundial pedimos que a violación fora definida como arma de guerra, porque estas aldeas sufriron violacións sistemáticas e amputación do corpo das mulleres durante meses, e algunhas delas foron enterradas vivas. Por iso se fixo un memorándum en Casica e en Moenga. Un memorándum que costou moitísimo facer, porque incluso as forzas da ONU estiveran todo o tempo intentando que non fóramos. Era a primeira vez que chegaba xente de fora despois de 10 anos, a Casica e a Moenga. Sí, misións humanitarias. Para que está a ONU? Misións humanitarias se chaman, sí, pero nós o que vimos ali é que era protección das empresas holandesas, belgas, europeas, vamos, e polo medio da miseria e da fame, uns cochazos blindados con un armamento que flipades, e iso lle chaman das guerras humanitarias. Pero, bueno, ese é un concepto capitalista tamén, o de guerra humanitaria non inventamos os movimentos de esquerdas, inventaron eles para manter as conciencias que tiñas. A produción de alimentos tamén é causa de violencia contra as mulleres, o sea, para nós é moi importante que se equipare ao territorio co corpo da muller. Sempre se tomou e sigue aínda vixente que os corpos das mulleres non son nosos. Non hai máis que ver como o actual goberno vai tamén a decidir por nós se podemos ou non podemos abortar. Nós non temos dereito a decidir sobre nós mesmas. Os corpos son algo que está para o ben da comunidade, non? Para o ben do Estado. E cando ese corpo non interesa ao Estado ou hai que ocupalo, pois utiliza a violación como arma de guerra. Ocupación e destrucción dos nosos territorios, non? Tamén a produción de alimentos, porque pola comida se move moita xente ainda e nos vamos a mover cada vez máis. A guerra justifica todo isto, o sea, territorios, masacre de mulleres, masacre de povos enteiros, e o que nos preguntamos as feministas que estamos vendo isto dende fora, porque non somos mulleres que estamos en Casica ni en Moenga, canto queda fora do noso análise, canto non somos capaces de ver, porque unha das cousas que tamén temos claro é que as feministas fomos capaces de por e de visibilizar moitos problemas cando se nos deu a oportunidade e a voz, pero tamén somos conscientes de que non chegamos a todo e que quedan cousas por analizar. Por exemplo, que pasa, unha das cousas que a mí máis me aterrou no Congo é que pasa cos milleiros de criaturas que viven na montaña sin ningún tipo de socialización. A única socialización que teñen é roubarlle o cacho de pan a rapaza ou o rapaz que teñen ao lado. Non teñen persoas que coiden deles, nin delas. Entonces, como nos une a soberanía alimentaria? As mulleres produtoras, as mulleres que producimos alimentos de forma ecolóxica, estamos encantadas con este concepto, pero tamén pomos a voz de alarma en moitos aspectos que o ecoloxismo parece que nos bota enriba, non? Como as mulleres sempre tradicionalmente cultivamos, ocupamos un sector productivo que non é
un sector moi visibilizado porque non repercute, non xenera riqueza, é como o cuidado das criaturas, o parir, o cuidado das persoas enfermas, iso non é riqueza. Entón, iso queda para as mulleres, relegado o ámbito do doméstico. O digo de forma irónica, non estou afirmando. Entón, nos o que queremos é que o ecoloxismo non nos responsabilice as mulleres da subsistencia familiar, nin da nosa comunidade, nin da nosa cultura, porque hai unha carga en todas as culturas humanas de que somos as nais e as mulleres as que transmitimos. Transmitimos o galego, transmitimos os cuidados. Fixadevos no que pasa nas comunidades islámicas. Eles van vestidos de occidentais, pero as que levan o burka son elas. Si vades a Andalucía, onde hai así máis comunidades islámicas, veredes que os homes van con camisa blanca e pantalón, pero elas siguen levando roupa tradicional do seu povo. Por outro lado, a invisibilización das mulleres indígenas, das mulleres que somos de aldea, das que sempre estivemos aí e nunca tivemos recoñecemento en ningún lado, non? Por outro lado, temos outro problema, porque estes sectores productivos que poñemos as mariscadoras, porque iso tamén é soberanía alimentaria, vale? O dereito dos povos a ter a súa propia comida e a abastecerse dos recursos que lles son propios. Que pasou co marisqueo en Galicia? Nunca se lle recoñeceu dereitos laborais ás mulleres, porque eran mulleres. Agora mesmo non hai por que recoñecer dereitos, porque non hai marisqueo. A contaminación conseguiu que dúas das zonas de maior contaminación, de maior riqueza marisqueira, pero tamén de maior contaminación, que xa son declaradas zonas C, unha na zona na que vivo eu, no Valmiñor, e outra no Burgo, en Coruña, están totalmente esquimados, non hai maneira de producir nada aí. E que pasa? Que son sectores femininos, entonces, como que a sociedade non lle dá importancia nin a relevancia que ten, porque total son mulleres. E o que vos poño aí, que as mulleres do campo sempre estivemos en crise, é unha frase que dixo, que sempre di miña nai, dende que está logo isto da crise, non? Que dicía, que crise nin que crise. As mulleres pobres do campo sempre estivemos en crise, nunca tuvemos superávit, nunca pudemos vivir ben, nunca tivemos comodidades, non? Desde as mulleres consumidoras, pois o dereito a ter unha comida sana, a saber o que comemos. E isto xa non vos vou a falar máis, porque está claro e evidente que esas políticas europeas de seguridade alimentar son un fiasco. Si entra na cadena alimentaria carne de cabalo, cando aí resulta que non hai carne de cabalo, imaginadvos que é riguroso e que serio é o control. Si se equivoca a carne do cabalo, non quero pensar que se máis se poden equivocar. O da auga. Aquí en Galicia non está vendo unha campaña moi forte polo da auga. As mulleres italianas, por exemplo, e as mulleres de Francia, sí, porque a privatización da auga potable é escandalosa en Europa. Por outro lado, é unha privatización da auga potable para empeorar a calidade. A auga que se bebe nas cidades é pésima. Pésima, non ten, o sea, metenlle cloro ás gallas, pero depois a cantidade de metais, a cantidade de residuo seco que levan, e despois isto. Isto é un invento estupendo para Sousas, Mondariz e quen queira, pero en Galicia ata hai pouco non tiñamos desto e ninguén morreu de sede ata o momento. Pero é unha cultura nova que se vai metendo, como a cultura de comer comida industrial, que pois se queredes falamos tamén, non? Acceder a unha alimentación respetuosa co planeta, cos seres vivos, cos diferentes grupos humanos, e eu engadiría co corpo das mulleres. As mulleres feministas vemos como cada vez a desilusión e o ataque ao corpo das mulleres é cada vez máis brutal. Hai que estar cada vez máis delgada, hai que estar cada vez uns cánones de beleza, non podemos envellecer, por exemplo, ser bella é o peor que lle pode pasar a unha muller, pero, ollo, de onde ven toda esa campaña? Das campañas das industrias farmacéuticas, que curiosamente son as industrias farmacéuticas as que están controlando a nosa comida. E unha reflexión, é incompatible un corpo delgado con comida industrial. É incompatible, non podes. Ti non podes estar delgada se comes patatas fritas congeladas, se comes hamburguesas e se non tes unha comida sana. É imposible. E unha vida sedentaria. Como non vas a engordar? Estamos todo o día sentadas. Non, é imposible. Entón, ainda por encima, ese tipo de alienación, non, con o noso corpo, con a nosa vida, e nos fan sentir mal. Que ainda por encima nos temos que sentir mal, pero bueno, non importa, porque hai unhas pastillas de Nestlé, se vos pide, cada vez é máis claro, Nestlé patenta pastillas para a caída do pelo, se a industria farmacéutica alimentaria da man sempre.
Vale. Unha cuestión para o ecofeminismo, sabedes, non vou a falar aquí do ecofeminismo, non hai un solo ecofeminismo, hai moitos. Hai ecofeminismos que a Marcha Mundial das Mulleres rexeitamos, porque polo que supón de guiño ao tecnicismo e a novos, como pode ser, bueno, non me sale agora, o do cibor, non sei como se chama esta muller. Unha ecofeminista que defende a tecnoloxía como futuro da humanidade. Para nós é perigoso na medida en que non ten en conta as comunidades de base, non? Para nós é moi importante as comunidades de base. E queremos que o ecologismo preste atención ás aportacións que as feministas temos que facer, porque non queremos que se faga un discurso conservacionista na natureza sin ter en conta a visión e a sabedoría das mulleres. E isto é un texto de Gustavo Duch, non sei se coñecedes, e escribe e dirixe unha revista que se titula así, Soberanía Alimentaria, leva moitos anos publicando, está na rede, podedes entrar, ten textos maravillosos, e el sempre fai un guiño ao feminismo. De feito, unhas xornadas que tivemos en Vigo sobre cando estiveron os da pesca en Vigo, os ministros da pesca europeos, fixemos un contracumio da pesca e viñeron as mariscadoras do Valmiñor e viñeron redeiras de Cangas para falar desa outra forma de marisqueo, non? E este home pois, xa se entrevistou, sacou un artículo moi bonito sobre a soberanía alimentaria en Galicia e o feminismo, e el dice que hai que posar as gafas da soberanía alimentaria, unha vez que te posas as gafas da soberanía alimentaria, empezas a ver todo de outro xeito. Pero nos enganimos de que as gafas ten que ser de color violeta tamén, porque se só é soberanía alimentaria non vale. Ten que ser de color violeta, porque temos moi claro que as pautas de corresponsabilidade, de axuda, de reparto no traballo, nos horarios, nos tempos, nos xeitos, incluso nos xeitos nos que actuamos nos movimentos sociais, teñen que mudar. E aí os homens sodes unha peza clave. Se non vos non movedes ficha, as mulleres seguiremos aquí radicando a defensa do feminismo, e non moveremos nada. E o importante é que temos que camiñar hacia outra sociedade e é moi importante que cheguemos a acordos onde todas as persoas teñamos dereito ao noso tempo libre, dereito a non ser sempre as culpables de todo, que non se nos culpa, etc. Evidentemente, o mundo campesino galego, o feminismo pasou por riba, pero non chegou. No 2008, cando preparamos o encontro internacional, íbamos por as parroquias falando da soberanía alimentaria, que era unha feira que se iba a facer en Vigo para animar as mulleres a participar, e elas se sentían integradas nese discurso feminista, non? O feminismo casi sempre se ve como un metadiscurso moi elevado, moi académico, e a realidade social das mulleres queda como un pouco illada, non? Para nós é importante, como pobo rural que somos, non? Fomos máis, pero, sobre todo as mulleres é importante chegar con outra visión, outra perspectiva, non? Por outro lado, tamén vemos como no movimento obreiro fai falta rachar co mundo, co discurso solo productivo, o que produce, solo o mundo industrial, non? E despois a necesidade de resignificar conceptos como a natureza, corpo, xénero. E para o feminismo temos que introducir prácticas do discurso das mulleres do rural dentro do feminismo, o que nos vai ocasionar, e nos está ocasionando, moitos problemas. Despois vos podo explicar por qué, ou superar a diferencia norte-sur. Por exemplo, co mundo obreiro, co sindicalismo, a marcha, temos un problema cando para nós non é o obxectivo agora mesmo defender o estado do benestar. Hai que superar ese concepto. Non podemos seguir defendendo o estado do benestar da maneira que se fixo ata agora, porque o noso estado do benestar supón a resignación ou que as 3/4 partes da humanidade sufran fame e a expoliación por parte dos nosos gobernos dos seus recursos naturais. O decía o Che, non? Café para todos e para todas. Aquí ou comemos todas, o decía o manifesto da Marcha Mundial. Aquí ou comemos todas ou todas morremos de fame. Vale? E facernos presentes nos movimentos sociais. Por iso estamos aquí encantadas na Asamblea de Ourense, porque nos parece interesantísimo que sexamos quen de artellar outros movimentos máis alá dos partidos políticos e do sindicalismo clásico, que é a vía que temos e unha maneira de optimismo, unha luz ao fondo do túnel que nos dá soberanía alimentaria.
moi complicado. Somos conscientes, porque temos que empezar por nós mesmas. É o problema que ten o feminismo, que é moi ético. Temos que empezar por nós mesmas. A soberanía alimentaria ten que empezar por nós mesmas. O feminismo ten que empezar tamén por os homens, a empezar a cuestionar os privilegios adquiridos ao longo de milenios, e empezar a cuestionarse por que o capitalismo non foi quen de desmontar o machismo. Xa que o capitalismo está sentado na liberdade individual das persoas, por que non desmontou o machismo? Porque hai unha parte do traballo realizado polas mulleres que o capitalismo lle vai genial, que é a produción, a crianza de novos obreiros, de forma gratuita e casi esclavista. Porque hai mulleres que non saíron da súa casa en toda a súa vida. Hai mulleres que morreron por criar os seus fillos. Hai mulleres que se lles ocurre abandonar a súa parella, morren antes de pisar a rúa. Vale? Entón, eso todo hai que desmontar. Outro mundo é posible, outro mundo moito máis equitativo, igual para todas e todos, e máis feliz. E hai un concepto que para nós, as mulleres da marcha, é o que sempre defendemos, que é o bon viver, o buen vivir dos povos indígenas americanos, e que eu o levo sempre que vou. Para vivir e ser felices non me falta ter tanta cousa. O comentaría aquí Carlos Faibo na anterior palestra, o decrecemento é xa urxente, por iso non defendemos o estado do benestar, porque hai que repartir a pobreza entre todas, non o reparto da riqueza, non, hai que repartir a pobreza. A riqueza non se pode repartir porque se todo o planeta vivira como vivimos nós, estaríamos esgotando todos os recursos naturais. Non é posible. Os recursos naturais son limitados. E iso sabemos moi ben a xente que vivimos no campo, que temos unha traída de auga que nace ali nunha fonte, no medio do monte, e que como non vayamos a limpar non temos agua na casa, e que como non nos chova no inverno non temos agua na casa. Entonces, ese tipo de... Pero bueno, moi felices, que temos un agua de unha calidade extraordinaria. Non sabedes cantas empresas privadas andan detrás nosa para privatizar. E por iso temos que estar moi atentas, e atentos, porque isto non fixo máis que empezar. E as alternativas están na nosa mano. Moitas gracias.